1981 é un tanto sinxelo, concretando esas pequenas historias e unha anécdota. O primeiro que llevamos pedir ao noso Lorio San Roque é que protexa a nosa parroquia, non deixando entrar a peste nela. Facémolo sin protagonismos porque non somos poetas na forma, aunque no fondo sentimos igual que eles. San Roque de Castro. San Roque de Castro, santo milagreiro, báixase do altar para terlle a festa no mes de febreiro. Lávase con viño blanco, neste traballo tomas un trago. Lavas o sombreiro que ten revirado, a cariña branca coa barba negra e o faldón que ten remangado, enseñando as feridas que tamén son lavadas con moito cuidado. Cadelo, nen el bordón se lle pasa un pano. Talan foguetes cerca do ceo, as campás tocan os catro ventos, o santo na anda no ombreiro dos mozos, todos van xuntos en procesión, uns van cantando, outros rezando, outros pasando por debaixo do santo, mirando para él con gran devoción. San Roque de Castro, santo milagreiro, aparta de nosa necesidade de emigrar para que os nosos eidos se poidan labrar. Aparta de nosa peste dos porcos, das nosas vacas e dos becerros, e da facenda que moita non temos. Aparta de nós trabucos feros, que non leven o pan dos nosos fillos. Chegache o tempo, meus, para que intercedas polos teus labreguiños. Aparta de nós toda doencia, para que non perdamos a pouca paciencia. Os nosos irmáns que están na emigrancia fai que retornen para as súas casas, para que sexan cumpridas nosas inquerencias, adiós a morriña en terras extrañas. Tamén che pedimos colleita abundante, teraz e xiada parta os problemas, pensando estas cousas ao redor do cruceiro, xa te vamos pousar no teu sentadoiro. Aí te deixamos contenta moi ledo, para que pidas por nós todo o ano. Aparta de nós pezoñas e medos, que na Santa Compaña non crean os nenos, nin en bruxeirías, nin en meigalladas, nin na cornamenta dos trasnos. Soios son contos e trangalladas dos nosos vellos das malas fadas. San Roque de Castro, santo milagreiro, aparta de nós injusticias e guerras, sempre aos pobres lle tocou de perdelas. Mentras os ricos amasan riquezas, as nosas mulleres quedan sin homes, fillos sin pais, pranto e a casa regada en bagoas. Pola noite empeza a argallada, os nenos xogan, os mozos bailan, xogan daquela e da outra, non se acaba a festa, empeza do can, ninguén vai para a cama hasta pola mañán. Vai pola porta tocando gaiteiro, as nosas mulleres con pandeiretas, mozos e vellas cantando e bailando, e os rapaces metendo na cesta con pango, para logo a noite comelo con viña e aguardente regado. Este é a cea do can do pobo de Castro. Coa barriga farta, troular e bailar, hasta o ano que ven non hai máis festa do can. Todos en xuntanza darnos a man nesta cea grande do Tustús Pillabán, que eu chamaríalle cea de hermandade. Un ave sin froito. Pero Castro, aunque os franceses nos queimaron o arxivo parroquial o 9 de abril de 1809, cun historial de cerca de 600 anos, foi unha perda moi grande. En Margante temos tradicións e outras fontes onde podemos extraer algunhas efemérides que
que no. Empeza a regañada diante da casa onde naceu meu pai. E ora é cando os rapaces van metendo na cesta con bango e mozos bailando. Ahora empeza! Xa é outro sitio. Xa é. Silencio. Diante desta casa vamos guardar un minuto de caladiños en memoria de un triste recordo. Un recordo de María Garrido que o ano pasado víamola nesta azotea rodeada das súas familias. Onte foi enterrada, que descanse en paz. Corría el y una peste asolaba nuestra Galicia, cebándose por igual en personas como animales. Se empezaron a levantar capillas en honor al glorioso San Roque, y en altares os buscaba para él un sitio de preferencia en el altar mayor. La peste fue desapareciendo, quedando totalmente erradicada. Aquella devoción y euforia por los milagros atribuidos al santo quedaron un tanto olvidados. Incluso se paralizaron las obras de algunas capillas, pero he aquí que en el año 1570 vuelve ese azote tan terrible de la peste y, como siempre, nos acordamos de Santa Bárbara cuando truena. De nuevo se vuelven los ojos a San Roque, implorando piedad a fin de librarnos de tan arrollador mal. Se organizan procesiones, rogativas y ofertas, cesando la enfermedad y aumentando la fe en torno al glorioso San Roque. Que non vota aí, non? E non hai ponderé. Os enamorados, que escolla outra vez, que os voto despois, hombre. No sabemos con exactitud desde cuándo veneramos el santo en nuestra parroquia de Castro, porque el archivo parroquial fue quemado por los franceses el día 9 de abril de 1809. No obstante, las fechas indicadas nos hacen suponer que todas las parroquias se apresuraron a colocar la imagen en lugar de privilegio y así hallarse a salvo de la peste. Y nada, no hay nada. Vale. Doble ou un valse. Un paso doble ou un valse. Calquera cousa vai. Ahora unha cousa de outra. A ver, vamos a ver. Siguen botando na cesta con pango. Estamos na eira de Xeiro onde se levaban grandes mallas, donde se comió carneiro despois de celebralas. Tamén vemos os hórreos, monumentos nacionais e os palleiros aquí ao fondo. Unos días, hablando con don Antonio Fraguas, catedrático jubilado y en la actualidad director del Museo del Pueblo Gallego en Santiago, me decía, en Loredo... Para arriba, ainda sigue la cara arriba. Non te la laga na máis. Así se ves o lugar tamén. Estas pedras que vemos diante de nós son do río de San Roque. Aquí era onde se metía o maíz que se xuntaba esperando para ver se subía un pataco máis. Veña Manuel Pau. Estamos nas laxas, chamas as laxas porque estas casas foron feitas nas laxas.
A que está repicando a pandereta é miña madriña Julia de Laxa. E a filla pura sigue metendo na cesta con mango para a noite cealo. Esta praquiña, verdad, que vemos aquí enfrente foille posta a don Constantino Simales Simal, un hombre dos máis preclaros tamén daqui da nosa terra de Castro.